Rutinario. Como o que fan aquí, por exemplo? O que? O dos carteles que poñen, que non nunca nos poñen aquí. Ven Isabel Pantoja e poñenlle aquí. Isabel Pantoja. Bueno, muller, xa, pero... Aquí, nin que foramos... Ben, a conocemos. Bueno, a xente non conoce quen é Isabel Pantoja e van aquí por retina. Eso. Por rutina, poñenlle aquí Isabel Pantoja e a xente na casa ven ve que é Isabel Pantoja. Pa quen yo pos? Xa, muller, pero que iso Pa quen yo pos? Pero iso chamase printer de presentación, printer. Iso chamase que eso, chamase gastar os cartos tontamente. Eso sí, porque se sabes que é Isabel Pantoja, venche, e pois Isabel Pantoja, aparte poñen os que menos falta lle fai, porque ven Julio Iglesias, pon Julio Iglesias, xa o sabes, xa o conoce, ven Manolito el Pescador, ven aí Polo e xa o sabes, entendes? Ven Sabela, ven Luz Casal e xa sabes quen son, porque son conocidos. Por exemplo, a xente cando vai jalloso ao público que ten que ir, como se chama usted de onde es? Ponyo a ese. Claro, ponyo, no, a ver. Pero, muller, pero... Sí, home, sí, que o que digo... Claro, jalloso acerca. Se, por exemplo, levantas este home, xa pon debaixo José Manuel da Fonsagrada. Xa, muller, pero... Por ejemplo, non sabes? E iso, claro, a xente, a esa persona non a conoce. Aí está ben utilizado, non é retinario. Rutinario. Pero que ten razón, que a verdade que ten moito máis sentido que lle poñan a xente que non se conoce para conocelo, pero bueno, é así, muller. Conoce, poñe aí o letreiro, pero ben conocemos, é como a jalloso. Que? Cando saluda. Antes saludaba con moita máis efusividade. Ahora, como xa é de todos os días, xa... Pero antes, que? Pero antes decía, che, ¿dónde llama? ¿De dónde chama? ¿De Coristanco? Hombre, un saludo para Coristanco, terra das patacas. Saludo para as patacas todas, que ten familia. Ten familia en Buenos Aires. Un saludo para América Latina. Saludo, sabes? Dicía Chasito da Reteila. Xa, pero... Todo, e a xente... Bueno, Miguel, pero... É unha maneira de facer, é o que sei, a xente na casa enchábase o peito dunha maneira que non collamos en Galicia. Pero fai así, é o que sei. Pero ahora non, ahora daño unha tarjeta, un saludo para Mari Carmen. Parabéns para José Luis. Parabéns para Maica e para Ramón, que cumplen 50 anos de casados. Un saludo, primeira festa de exaltación do Curucromo no Hospital Juan Canalejo. Pero, muller, pero... Sabes, el día si coges, sin ansia. No, sí que é verdad, que antes a verdade que collía, votaba presentando e votaba, así era o programa que duraba hasta as 2 da mañá, pero pasa que ahora sí que o fai así con menos ansias, bueno, menos cando ven mal en Murroque, ese sí que a saluda así. Ai, cando ven mal en Murro da última vez, claro, porque a xente pensa que chegan aquí e é a primeira que se ve, porque eles fan teatro como, hombre, cuánto tiempo. Como con Luz Casal, pero tuveron toda alta, como en Murroque el día votó 2 horas e media ensayando no camerino. Por favor, bueno... Votó ensayando no camerino como en Murro dándose besos de hola, ahora entro yo e ya... Eso non é verdade, O sea, que lle sea unha foto que colguei no Facebook. Pero que tontería estás dicindo, muller, bueno... Non digas parvadas. Bueno, pois o caso é iso que sí, que se chega así a rutina, así, bueno, moitas veces para... Hai que innovar e, bueno, facer cousas novas, porque caer na rutina, a verdade, que é unha cousa aburrida, así... Non estamos empezando a innovar. Hai que buscar aspiracións vitais e cambiar e saírse da rutina. Esa sección que queremos inaugurar, non sabes, de... Saludos con cariño, non? Como é? Queres facer esa sección, pero eso é algo que falamos, pero non sei, non nos miramos se o vamos facer. Pero tampouco é novedad. A verdade é que nos gustaba empezar aquí no lugar unha sección que se chama Saúdos con agarimo e con cariño, facer amigos de corazón, contactos, cariño... Contactos, queres que cho fagan a ti, contacto. Cala a boca. Sí, pero isto xa a verdade que non é noso. Isto vímolo en Ardebullo, que xa o fai o Padre Nicanor. Bueno, muller, pero non digas de onde sacamos a idea, pero... A idea ven dai da iglesia cando di daros la paz. Non sabe de ir a misa e todo o mundo se saluda, tal. Amistad. Porque é bonito conocerse, conocer o que tes ao lado, conocer o próximo. Ali hai xente que, por exemplo, hai homes que non entran á misa, que botan a misa fumando fora, ven a hora de dar a man e dar os besos, e como está a filla de Balbina, entran todos para dentro. Bueno, sí. É verdade isto. Bueno, pero sí que nos gustaría, porque claro, aquí viñaste de distintos sitios e seguro que non conocedes o que tedes ao lado. Facede o favor de poñervos de pé. É que a xente na casa pensa que viñestes todos xuntos. No, poñedevos de pé. Dadevos abrazos cordorlados. Saudades vos a todos. Claro, decir, hola, eu son de Cesures, hola, eu son de Boqueixón, hola, eu son de Brión. Que bonito é isto. Isto sí que é bonito. Hai un cariño entre os gallegos.
Cariño, si eres dale muy por tesura. besos, dale por besos. Besos, Pues nada, besos. pois iso, nada, o que estábamos dicindo, que bueno, que moitas veces hai que conocer e hai que presentarse os uns aos outros, por eso nós sempre nos presentamos e non fai falla Pois que nos poñan nada a nós Saca, de... non nos poñen nunca teleprinter destes de... Printer de presentación. Printer de presentación, nos facemos así a man e venga, Venga. va sempre. Pois venga, Arráncate aí aí. vai. Pois iso, moi boas noites a todos e a todas, somos as cantarinas de Arribullo e estamos Para. encantadas de estar aquí hoxe. Pero que facedes agora para arreglalo? Carola, saca eso de aí ahora inmediatamente. Saca isto que Sácate se non de o aquí. puseste desde 3 anos, ahora... Y lo poñer ahora, venga fuera de aquí. Bueno, pois iso, que somos as cantarinas... aí está. Home, Somos por as cantarinas de Arribullo e estamos... Queren remendar agora, Bueno, muller, para quedar ben. e estamos encantados de estar aquí hoxe e nada, e dicirvos a todos vos que somos decir máis, pero cantarinas somos tres Somos e... tres. E vamos... Ela que non, que son mucha que non puido vir. Non puido vir porque, bueno, porque non puido vir. E o caso é iso de Por dicirvos... vicio, non puido vir por vicio. O vicio de que? É carmucha do vicio. Tonterías. Bueno, É mira... o vicio por culpa do... Ela pola tarde, merenda fuerte, non sabedes? No, vamos a ver, todo ten a súa explicación. Ela pola tarde manjalle un pouquinho churrasco e unha pota de callos. Bueno, iso é verdad. Entonces, ahora que nos cadra de vir para aquí, xa lle toca cenar, entonces di que non aguanta. Porque Ardebullo non queda cerca, entonces non aguanta, e non puido vir. Sí, Tixa. E nada, e dicirvos a todos vos que estades invitados a vir a Ardibullo cando que irades E unha a vez... todas vosas. Pois a todos vos e as mulleres tamén. Hai que falar nun lenguaje de todos, non? Ben, e estades todos e todas convidados a vir a Ardibullo cando que irades. unha vez Vir a Ardebullo, pero mirad unha cousa, non chamedes nadie máis á televisión de Galicia para ir ás oposicións, por favor. Pero que terá que ver isto, muller? Porque falamos das oposicións a semana pasada e está chamando xente do Bierzo de todos os lados. Xa hai 7.000 opositores. E non, hai moi poucas plazas, por favor, votarvos fuera deso, vale? Que xa estamos nos a nosa plaza para nós e punto, vale? Gracias. Un saludo para a xente toda que traballa na Calleja. Ben, pois e nada, e dicirvos que estades todos convidados a vir ali cando que irades. E xa sabedes, que unha vez que cheguedes a Ardibullo, bueno, colledes, preguntades por ali, preguntades pola casa da Conexa e xa dades ca nosa casa. Si, chaman así a da casa da Conexa porque mamá chaman ya Conexa porque ela é moi cabezona. É moi túzara, non sabes? Pero que terá... Moi océcase moito. Pero que terá que ver con que sea moi túzara e que se oceque con ser unha conexa? Que ten que ver iso? Porque ela é conexa e non quere cambiar. Dixo, eu son conexa e non quero cambiar para nada porque levan toda a semana chamándoa para ver se quere cambiarse para non sei que da ardilla e do delfín e da virgen. Entonces ela veña que lle regalan hasta lle ofreceron que lle regalaban. Dixo, se te cambias a non sei que lle dixeron, a cocho, a conexo, un animal, dixo, damosche puntos e máis teléfonos móviles. Muller, o que andarían chamando a mamá sería para que cambie de compañía telefónica, muller, pero non para que cambie de ser a conexa ou de deixar de ser a conexa, muller. Como vai cambiar de ser eso? Ele chamaron, eu que sei. Agora que pasa, todo o mundo cambia de todo. Bueno, cambia de todo, chamante para todo, chamante para cambiar o coche, para cambiar a cartilla do banco, chamante para cambiar as mechas do pelo, para todo. Bueno, muller, porque, bueno, a xente o que quere buscar novas vías de negocio e as empresas collen e intentan captar clientes, por iso fan, porque estamos en tempos de crise. Hai que a xente anda cambiando, variando os seus gustos, todo. Sí. Outro día, mira, chamaron a Juan do Cachelo, chamaron, ¿no? É verdad, Juan do Cachelo. E cambiou de religión. Sí. No, é verdad. Esto non é broma. Cambiou Juan do Cachelo, pero bueno, todo ten a súa explicación. Pasa que Juan do Cachelo é moito, sempre lle gustou, bueno... Bueno, sempre lle gustou andar con 7 ou 8 mulleres, e claro, el dixo, vou cambiar e buscou unha que lle viñese ben, ao que se adecuase aos seus gustos, e bueno, aí está. Meteuse aí. Aí está, meteuse a isto. E o que pasa é que ele anduvo pensando varias semanas porque sei que non lle deixaban comer xamón. Bueno, claro. Entonces non estaba moi seguro, non sabes? Bueno, muller, pero claro, non vai ser todo así tan bonito, veña, andar así con quen queiras, terá os seus inconvenientes, pero pasa aquí, a él venlle ben, porque claro, ten 7, e así pode andar con cada unha cada día a semana, e xa mirou con vistas Ai, no, él no, porque ele é moi desorganizado,
Bueno, iso é verdade. Ele é moi desorganizado. Iso é verdade. Por exemplo, ten unha que lle dou a cabeza unha noite e despois xa se perde, xa non sabe cal lle toca, porque ten outra de días libres e ten así, non sabes? Porque son así, nesa religión. Bueno, muller, eu Ten que outra de así, o peor de todo, sei que dixo, o peor de todo é ter 7 sogras, me cago. Bueno, muller, eu que sei, ele anda así un pouco perdido. Imagínate. Non chega con unha. Cuidado. Bueno, muller, É o peor de todo, pero pasa que a veces, moitas veces, o que sei, ele o que terá que facer é volver ao rego, que moitas veces, pois non... Volver ao rego non pode. Por qué? Non pode porque colleu isto de... Como se chama isto de permanencia. Contrato de permanencia. Contrato de permanencia. Colleu 2 anos e agora non pode volverse. Se non ten que devolver todo, regalaron un sinfoniar para o sofá, pois unha televisión de plasma ten que devolvelas. Ou ir facer traballos sociales. E entonces dixo, casi prefiero quedar así. Ainda que non vexa un día da semana nin unha muller. Bueno, pois veña, cantaremos mellor, non? Vamos a cantar unha canción. Dedicar ya a Lucía. A Lucía.